Disfrutade da festa do bonito de Burela. Miles de persoas de todas as idades fixéronlle caso ao actor Sergio Pazos e participaron esta fin de semana na Feira do Bonito de Burela. Teno 5 años. Mi nombre es Aitana y estoy aquí para ver a fiesta de Bonito. Na súa 33ª edición, a Feira do Bonito volveu ser un éxito. Un día guapo para Burela, ten moito atractivo, porque a parte do Bonito temos a Feira Produar, que é unha feira monográfica de artesanía e produtos ecolóxicos de comer. Temos tamén unha novedade este ano, que é unha cuestión de pintura, unha pintura mural, que estamos facendo aí no Peirao do Porto. Unha festa con importancia económica e turística. Somos un dos postos pesqueiros máis importantes de Galicia, non? Este Lloa de Celeiro creo que son dos portos máis importantes de Galicia e creo que é digno de poñelos en valor. Para dar de xantar a tanta xente, cociñáronse case 3 toneladas de bonito, que serviron en distintas presentacións. Sen empanada, grella, hai ventresca, hai lomo, hai cogote, hai de todo, me cajan a tos. Preparáronse máis de 4.000 pratos coa axuda de moitos voluntarios, o máis veterano de 87 anos. Agora hai que enterrarlo. Calle piel. E todos vencellados ao mundo do mar. Meu home, por desgracia, morreu, pero foi mariñeiro sempre. É o meu fillo mariñeiro, é o meu neto mariñeiro, non hai máis homes na miña casa. Moito traballo, como o que lle deu o bonito a Burela. E axudou, desde logo, a marea tras marea, de conseguir este pobo medrar a unha barbaridade. Eu penso que foi fundamental no plano económico, no plano social, no plano cultural incluso, porque axudou moitísimas familias, pero moitísimas, a organizar e a formar aquí un proxecto de vida aquí no pueblo. Penso que significa o darse Burela hacia fora, por así decirlo. Burela fixose moito Burela a través das costeiras de Bonito que se facían antiguamente. Hoxendía son moitos menos os barcos que pescan Bonito, pero ainda así sigue sendo importante e eu penso que o Bonito forma parte da esencia de Burela. Moitos turistas chegados de distintos lugares saborearon o Bonito. Porque estamos no verán e hai que aproveitar para salir. O ambiente é sensacional. E a comida abundante é rica. Está buenísimo. Está quesito. El bonito muy, muy rico, la empanada muy rica y la feria está genial, muy bien organizada y no sé, divertida. Para el que viene de fuera, que no está acostumbrado a comer cosas tan ricas, pues fantástico. Muy, muy recomendable. Muy bien. Llevamos unos 20 años viniendo a ella. También aproveitaron para repoñer forzas los miembros do plantel do Burela Fútbol Sala. Burela se vive muy bien, se vive cómodo, se vive tranquilo, se come bien. ¿Qué te voy a decir? A Feira do Bonito de Burela é festa de interese turístico galego e xa vai camiño da declaración de interese turístico nacional.